Nos dicimos que San Cristóbal de Cea é como se fose un mundo enteiro, que podremos recorrela de norte a sur e de este a oeste, mas nunca conseguiremos recorrela do todo. Porque cada vez que consigamos recorrer esta terra de lenda, encontraremos cousas novas. Pode ser ela pequena en extensión, pero en fondura, en entidade, é tan grande como queirades. Galicia, con seus 1300 kilómetros de costa e as 772 playas que recorren o litoral galego, son a entrada máis profunda a estas terras do pan de Cea. A estas terras donde naceu o pulpo, no Mosteiro do Seira. E desta 30ª edición desta festa do Sol. Por iso nós e vos decides que Cea se asoma ao mundo e as galaxias dos cosmos en pétreas balconadas de mitos e lendas. E se a descubrimos e a desexamos, ela é e será o verdadeiro pórtico da gloria. Ai, Galicia e Cea son como un xardín. Toda a xente dice así: "Oh, que linda nosa terra". Danos forza, alegría e vida para ser ese noso verso. Tú és e serás a maior. Sita nas marxes do Atlántico e do Cantábrico, das rías altas e das rías baixas, do Golfo do Ártabro e da Costa da Morte. E no medio de enormes outeiros, ofrecéndolle sagrado outra vez este pan. E como non, da muralla romana da ciudad de Lugo, das Islas Cíes de Vigo, da Catedral de Santiago, pero non o podo olvidar deste mosteiro do Seira, donde naceu o pulpo, o mellor pulpo do mundo, se come aquí en Oseira, en San Cristóbal de Cea, en esta terra de pan. Este himno que os dedico a todos vos, e pensando sempre no futuro, e sempre en voz alta. Cea, terra do meu corazón, terra do meu pan, e entón eu creio, véndote tan bela, que es tua fada, que es tu amor, enamorada desta terra da gloria. Ah, esta terra que me viu nacer con este pan. Porque si chegas aquí a Cea sempre repites, porque Cea formará parte da historia do mundo. A miña patria natal hoxe aquí é San Cristóbal de Cea. Amo profundamente esta terra e xamais, xamais a traicionaría. Aunque me concedesen séculos de vida, ¡que viva o pan de Cea!